Y después, vale. Ya está, vale. Vale, ya está, vale. Vale, venga, venga, muy bien, gracias. Ahí está. Pero ahora que pasen, pero porque si abrimos esta frío. Perdón, es que estaba todo el mundo y una cosita, hola. Era para que nos quitara el calor. Hola, buenos días. Igualmente, feliz Navidad. Feliz Navidad. Hola, buenos días. Bueno, aquí está bien. Bueno, además, no me suena nada, no me suena nada. No. Uno. No. Yo tengo que decir al alcalde. Bueno, y buenas tardes también. A las tardes. Ah, no, esta noche sí. Todo non fai frío esas horas. Durante 2 horas. Ay, Dani, manga corta, pero Dios, no me gusta. Qué horror. Y ahí, y vamos. ¿Está de cumpleaños? No, Ah. digo que falta, ¿no? Ah, sí. No, pero
Comezamos entón. Bo día a todos e a todas, bo Nadal a todos e a todas. Bueno, espero que houberan disfrutado como se merecen destas festas. Antes de nada, facer unha aclaración, que é que no tipo de convocatoria pon que é ordinaria, foi un erro, non guardou os cambios no sistema, pero é un pleno extraordinario e urxente, que de feito, no primeiro punto da orde do día, temos que aprobar a urxencia da celebración da sesión. A celebración desta sesión extraordinaria urxente é motivada precisamente pola aprobación da taxa do lixo, das modificacións da taxa do lixo, e polo feito de que o Partido Popular presentou unhas alegacións ou emendas, como lle queramos chamar, e que, polo tanto, faise necesario este pleno extraordinario. Polo tanto, pasamos á aprobación da urxencia. Votos a favor? Unanimidade. Pois ben, pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai algunha emenda ou engádega ou modificación que facer. Hai algunha cuestión que modificar na acta ou que aclarar? Vexo que non. Por lo tanto, pasamos á votación. Votos a favor? Aprobada tamén por unanimidade. Pasamos agora ao punto número 3, que é o expediente 590-2024, aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por servizos de recollida de residuos sólidos. Ten a palabra a señora tenente alcalde. Bueno, sí, é certo que presentan vostedes as alegacións. Non sei quen vai ser o voceiro ou voceira. Vostede. Sí. Ten 5 minutos. Buenos días a todos y a todas y bueno, desearos unas felices fiestas desde el Partido Popular. Comienzo. O Grupo do Partido Popular considera que esta ordenanza é injusta e antisocial, que vai incrementar de maneira bruta a taxa de recollida de lixo, e o Grupo de Goberno do PSOE cada vez carga unha vez máis contra os veciños, unha subida desproporcionada da taxa por servizos de recollida de residuos sólidos, que non se axusta á realidade económica e a unha relación directa entre a calidade do servicio e o aumento da taxa. Traemos un informe. El informe está elaborado la señora interventora, hace referencia a la sentencia del Tribunal Constitucional del 18 de octubre del 2004, en el que, atendiendo al artículo 23 de la Constitución, se interpreta el derecho de los concejales a la participación pública y, por lo tanto, le da título legitimador a estos. Pero acto seguido menciona un sector de la doctrina que considera que el concejal tiene legitimación para recurrir en vía contenciosa, pero no para realizar alegaciones, porque la expresión impugnación se proyecta directamente sobre los recursos administrativos o jurisdiccionales que pueden interponer los miembros de las corporaciones locales por su condición de tales, quedando fuera del término referenciado la presentación de alegaciones o reclamaciones por parte de los miembros de la corporación local en aquellos procedimientos administrativos en los que esté previsto este trámite. Pero se olvida de mencionar en su informe, no sabemos si de forma intencional o no, al señor alcalde, que otro sector entiende que es posible que un concejal formule alegaciones durante el citado trámite, ya que la legitimación del concejal no se trata de una legitimación basada en un interés abstracto en la legalidad, sino de una legitimación directamente derivada de la condición que representante popular que ostentan los concejales de un ayuntamiento y se traduce en un interés concreto. Inclusive puede hablarse de una obligación de controlar su correcto funcionamiento como único medio, a su vez, de conseguir la satisfacción de las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal, que por primera competencia... Perdón, só un momentiño. Acaba de decirme, para que o saibamos, que non pode asistir. Vale. Prosiga, por favor. A su vez, de conseguir la satisfacción de las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal, que como primera competencia asigna a los municipios el artículo 25.1 de la Ley 7/85 de 2 de abril, reguladora de bases de régimen local. También se olvida la interventora de incluir en su informe, repito, no sabemos si es intencionado o no por parte del señor alcalde, otras sentencias más recientes del TC del 2004, como la sentencia del Tribunal Supremo de 10 de mayo de 2012, en el que admite dicha posibilidad al argumentar que los concejales cuentan con una legitimación directamente derivada de la condición de representantes populares, además de la más abstracta de defensa de la legalidad, frente a la que tan solo se impone la exigencia de haber concurrido en sentido disidente a la formación de la voluntad del órgano colegiado municipal, que resulta equiparable a quienes no hubieran formado parte del órgano por causas ajenas a su voluntad o incluso por deliberado apartamiento, pues es idéntico en uno y otro caso. El interés es
el correcto funcionamiento de la corporación que subyace del título legitimador que ahora se examina. Pues bien, sentada la doctrina interpretativa del fraude de ley, del abuso del derecho y de sus requisitos, no cabe duda alguna que la actuación de los concejales no permite apreciar la existencia del fraude de ley, puesto que si bien utilizaron su derecho a realizar alegaciones en el último momento del plazo de exposición pública, las consecuencias de ello no cabe imputárselas a quienes así actuaron en el ejercicio legítimo de un derecho, sino a quien dispuso con tan poca diligencia un plazo tan precario que no dio margen suficiente para poder agotar en debida forma los plazos y publicar de forma correcta los acuerdos adoptados. Es cierto que había premura en publicar la ordenanza para su entrada en vigor el día 1 de enero siguiente, pero los errores de cálculo y las negligencias en el retraso en la tramitación de los expedientes administrativos no pueden recaer en el debe de quien actuó legítimamente, sino en el que retrasó la tramitación hasta hacerla legalmente inviable. Vemos, pues, como dicha sentencia admite que los concejales disponen de derecho a realizar alegaciones durante el trámite de información pública de una ordenanza o reglamento municipal. Asimismo, la sentencia del TSJ de Extremadura del 13 de abril del 2012 señala que las ordenanzas, como los presupuestos, precisan de su publicación no solo para su eficacia, sino también para su validez. Es evidente que es una norma jurídica, no se puede publicar hasta que no se encuentran aprobada. Ahora bien, las normas jurídicas no les son aplicables los criterios de subsanación, convalidación o antiformalismo propio de los actos administrativos. A juicio de la Sala, la libertad de criterio y pensamiento con que deben actuar los concejales en el Pleno no es compatible con la previa publicación de lo que sea más probable que se acuerde, ya que menoscaba su libertad de criterio y la importancia de los trámites que se van a desarrollar. Ten que rematar, doña Chelo. O tempo. Continúo en la segunda, señor alcalde. Moitas grazas. Don Ramón, danos o seu turno de palabra. Ten 3 minutos, ou teñen 3 minutos. Bueno, o mesmo digo, bo Nadal de parte do noso grupo, a todas e a todos. Nada, eu agora, non sei, non pasamos a falar do tema das alegacións ou o que presenta o Partido Popular, simplemente remitirnos ao debate do pleno no que se aprobamos a aprobación inicial desta modificación da ordenanza, dicir que a parte da información que se lle vai dar á cidadanía polo servizo que se vai a dar e os custes que vai a ter, dicir que esperemos que acertemos xustamente nas subidas que son, por outra parte, necesarias e que nos ordena a Unión Europea. Dicir que tamén está suxeito a que, pois a mellor nun prazo de 6 meses, poida haber un reaxuste segundo vaya a recadación e segundo se vexa que funciona o servizo. Hai que dicir que isto foi impostado por os gobernos do Partido Popular. E agora, pois, hai que facelo así, ten que ir polo recibo da auga, agora vai a pagar o lixo toda a cidadanía, non só os que tiveran a contratada a auga da traída, e, polo tanto, pois, según avancen os meses, veremos como funciona, estaremos atentos a ver como funciona a recadación e si, ao mellor, é necesario facer axustes ou bonificacións dependendo do consumo e si xustamente pois son necesarias. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel. Gracias. Bo Nadal a todos ou felices festas, como prefiran vostedes decilo. Pretendo que non haxa debate neso, que todos somos libres de decir o que queiramos. Gracias, señor Obispo, por traernos o informe que xa leemos todos. Pero eu voume remitir a facer unhas puntualizacións acerca das alegacións que vostedes presentaron. Na alegación número 1
non sei, é que todas me parecen un tanto un pouco populistas antes de, ou demagóxicas, se me permiten a expresión, antes de ver como vai funcionar isto. Ben, no caso da alegación 1, que falan vostedes do caso de cafeterías, bares e restaurantes, é unha realidade, e isto que vou decir é bastante impopular, pero é unha realidade que os negocios de hostelería e restauración neste concello pois non teñen unha taxa de reciclaxe, é dicir, non reciclan, literalmente, e isto falo eu directamente co responsable de hostelería e efectivamente pois salvo restaurantes de gran envergadura que polo volumen de residuos que generan sí que teñen esa capacidade de reciclaxe, pero polo tanto, si estes propios negocios non atenden a esas tasas de reciclaxe, pois este concello vai ser penalizado porque incumprimos cas tasas de reciclaxe que temos que cumplir e é, por suposto, pois, unha suba para toda a ciudadanía. Despois, a alegación 2 é igual ou moi similar, 2, 3 e 4 son moi similares, e por último, despois continuo, alegación 5, bonificación do 10% aos que utilicen o contenedor marrón, dígolle como se controla o seu uso, é dicir, temos a liberdade como veciños de pedir o contenedor marrón, pero non temos a capacidade de controlar que se use. Vale, gracias. Moitas grazas. O Bloque, polo tanto, está ausente, non pode intervir. Tócalle seguir na exposición a dona Victoria Morenza. Moitas grazas, bons días a todas e a todos, felices festas. A ver, a voceira do Partido Popular non entrou no detalle, non sei se vai entrar na súa segunda intervención no detalle das alegacións, un pouco para debater sobre as propias alegacións, agora. Si non entrou no detalle, pois entrou eu no tema xurídico e económico, na ausencia de unha proposta baseada nun estudo técnico e económico para poder implementar estas alegacións ou emendas na ordenanza. Pensamos que, cinguímonos ao informe de intervención e pensamos que non é este o xeito obxectivo de realizalo, porque xa se fixéronse varios estudios técnicos e económicos e xurídicos para proceder á modificación desta ordenanza, evidentemente cumprindo a legislación ao respecto imposta por a normativa, por a directiva europea, para que os custes dos servicios estén equilibrados. Entonces, saben vostedes que hai preto de 400.000 euros de déficit neste servizo, a vista de que a Unión Europea nos obriga a actualizar as tarifas, pois así o fixemos no seu momento, produciuse o debate, e hoxe as alegacións do Partido Popular, pois, como ben dicen no informe, que tamén o poderemos dicir nós que somos os concelleiros e concelleiras do Goberno, pois é oportunista. En suma, se entramos no detalle das alegacións, dicir que moitas das alegacións, entre comillas, sociais, pois xa se están tramitando a través dos servicios sociais, porque ao facer precisamente esta modificación da ordenanza consultáronse todos os servizos sociais son uns dos afectados, e cando unha persoa se atopa nun momento puntual, nunha situación, ou ainda que sea continuada no tempo, os servizos sociais tramitan estas rebaixas ou estas exencións deste pago de taxas. Respecto da familia numerosa, como ben vostede sabe, hai familias numerosas cuxo nivel de renta pode superar incluso os 5.000 euros, entón, claro, evidentemente a renta per cápita é o que importa, entón habería que facelo de outra maneira. E como, ademais, o esquema e o plantexamento da modificación da ordenanza é o que contamina paga, pois está así tasado nestas novas tarifas. O que máis agua consume, supostamente, é o que máis vertidos xenera e o que máis residuos xenera. Polo tanto, está todo perfectamente estudado en base a informes económicos que vostedes non traen na presentación destas alegacións. Respecto da rebaixa do 10% para as persoas que compostan en relación cos bioresiduos, imagino que se referirá a materia orgánica ya o proxecto e o programa que se implantou nas zonas urbanas da Valenzá e os arredores, en zonas de Fincafierro, as Lamas. Por ahora non temos datos, ahora mismo é imposible de controlar, non levamos ningún ano con este proxecto, e evidentemente non se pode traer unha alegación destas características.
sin números. Moitas grazas. Moitas grazas. Dona Chelo, ten vostede agora 3 minutos. Tal y como señala en la STC 197/93 del 14 de junio, ha de primar en este ámbito el principio de interpretación más favorable a la efectividad de los derechos fundamentales. Por tanto, entendemos, además, que en base al principio de interpretación más favorable a la efectividad de los derechos fundamentales, en el caso del artículo 23 de la Constitución española, procede entender que los concejales ostentan legitimación para formular alegaciones durante el plazo de exposición pública de los presupuestos, así como se establece en el fundamento jurídico cuarto de la sentencia del Tribunal del 10 de mayo de 2012. Habiéndoles advertido, si siguen en la senda de rechazar nuestras alegaciones en base a un recortado e intencionado informe del señor alcalde mediante la señora interventora, estarán coartando los derechos de todos los concejales que estamos aquí y, por tanto, intentando cerrarnos la boca. ¿Están de acuerdo los demás grupos, que en este momento solo hay dos porque el tercero no está, del grupo de gobierno, piensan que hoy estén en una posición que el día de mañana puede cambiar y estarán dispuestos a que se les diga como concejales que no son parte interesada para realizar ninguna alegación? En relación con las propuestas realizadas por este grupo municipal, la interventora suscribe que las bonificaciones que demandamos deben ser valoradas al objeto de cumplir con la suficiencia financiera de la tasa y que de existir un estudio complementario. Se olvida de que ya existe un mandato constitucional de adoptar medidas de fomento y de protección a las familias regulado en el artículo 39 de la CE y que se plasma por la aprobación de la Ley 18/2003 de 4 de julio de apoyo a las familias. Así pues, el artículo 20 establece tasas y precios públicos para las familias en el ámbito local. Las entidades locales deben incluir beneficios fiscales en las tasas y los precios públicos por la prestación de servicios públicos o por actividades de su competencia como medida de apoyo a las familias de conformidad con lo dispuesto por la legislación estatal y autonómica sobre régimen local y si procede la legislación sectorial correspondiente. La frase pone deben, no pueden. Por lo tanto, en el caso de las deducciones a las familias numerosas, es una obligación legal que deberían de cumplir. Por tanto, no es necesario presentar ningún informe económico financiero para equilibrar las cuentas. En cuanto a las deducciones que planteamos a las familias más desfavorecidas y al colectivo de los pensionistas con menos recursos, hay que decir que si bien es cierto que la capacidad económica no constituye el principio que fundamenta la existencia de las tasas, los legisladores están obligados a establecer que no paguen las tasas quienes carezcan de capacidad económica, es decir, a quien deben aplicar tasas reducidas o incluso excluyendo el pago de la tasa en aquellos servicios que son utilizados normalmente por personas de bajo nivel económico. Por tanto, nos choca mucho al Partido Popular que, siendo ustedes un gobierno que se llama progresista, aunque no sabemos a qué se refiere eso, no sean sensibles a establecer beneficios fiscales a aquellos colectivos más desfavorecidos. Nuestro voto va a ser en contra y vamos a presentar un recurso administrativo y de no ser aceptado nos quedará el recurso contencioso administrativo. Nada más, señor alcalde. Moitas grazas, doña Chelo. Ten a palabra don Ramón. Ahora vou unir ao meu compañeiro que fan demagoxia, porque vostedes astuvéronse no anterior pleno para que isto pasara para adiante. E saben vostedes que ten que haber unha subida porque subiu a Diputación e subiu todo. Con relación ás alegacións. A primeira alegación bueno, ou fan un pouco tonto ou senón enténdense vostedes quanto o tema das cafeterías e bares como está neste concello. Se non digo máis. En relación á reducción, mire, esta era a única alegación que sí que teñen razón. Reducción da cota ás familias numerosas. Ten toda a razón no que dixo. Pero mire, eu non a vou aceptar. E son unha familia numerosa. Pero para que non digan que me quero beneficiar do tema do lixo. En relación á terceira e cuarta alegación, xa llo explicaron moi ben que desde servicios sociais estas persoas van a ter de banditas bonificacións. O da compostaxe xa llo explicou tamén o meu compañeiro, que a ver como fan. O sea, demagoxia. E a alegación sexta, sí, fan. Isto sí que realmente diría que será así. A mellor dentro de 6 meses ou un ano temos por fin un padrón de vivendas para poder aplicar isto como hai que aplicalo, por vivendas, e non ca taxa de auga, que foron vostedes os que inventaron este sistema, cómodamente, o Partido Popular. Pero miren, vostedes coñecen o Concello, eu penso que coñecen igual que a min. E vostedes saben que hai moitas vivendas neste Concello no que só está censada unha persoa.
E ao mellor viven 4 ou 5. Entonces, se aplicamos isto, como queren aplicar vostedes esta alegación, esa xente estaría pagando moito menos do que lle correspondería. Moitas gracias. Don Daniel, ten un minuto. Gracias. Eso, faltaba a alegación número 6 para contestar. Ben explicou Ramón isto tamén. En vez de facer un efecto chamada, se fora por xente empadronada tamén habría xente que se desempadronase, permíteme a expresión, precisamente para baixar a cuota do lixo. Entón, a realidade é a que vostedes sempre falan de cotas fixas dependendo non, mire, a realidade social a realidade que temos que ter como goberno progresista é que a xente pague en función dos seus ingresos. E ten que ser todo, pois, evidentemente, progresivo. Non se pode decir por números estrictos, se hai 3 paga tanto, se hai 4 paga tanto. Non, porque, como ben dixo a teniente alcalde, hai familias numerosas, por suposto, pero que teñen unha renda per cápita moito máis alta que cualquera familia de 2 ou 3 membros. Así que, entendendo que eu confío na boa intención das alegacións do Partido Popular, como non, eles están ao servizo dos veciños igual que estamos nós, pero hai que facelo dun xeito non populista, hai que facelo dun xeito non demagóxico, hai que facelo pois desa maneira que de algún xeito pois beneficie a toda a cidadanía e estes casos concretos non poden ser aplicados agora. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Tenente Alcalde, ten 3 minutos novamente. Moitas grazas. A ver, como vostedes ben saben, a Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular, cando establece unha axuda do tipo que sexa ou incluso unha bonificación fiscal, evidentemente ríxese por o nivel de renta. Está inventado, vamos, non é dicir, non, é que son familia numerosa, é que son familia monoparental, é que teño unha persona maior a cargo, todo eso está fixado. Todo eso formalízase a través da presentación da declaración da renta e de unha serie de operacións contables que determinan a renta per cápita de cada veciño e veciña, entonces eso é o que define si tes dereito a unha exención, si tes dereito a unha axuda ou calquera tipo de cuestións, como vostedes ben saben, porque gobernan na Xunta de Galicia dende hai anos, e así como se fixan as axudas, as bonificacións e as exencións. Entonces, un brindes ao sol son as súas alegacións. Cando se poñen, tamén poderon haber posto outro tipo de personas, familias con maiores a cargo, poderon haber posto moitas cousas, pero son brindes ao sol porque non establece ningunha cuantificación económica tal como se di no informe de intervención, que é un informe baseado precisamente tamén en aspectos xurídicos, non se fundamenta nin xurídicamente, nin económicamente, nin técnicamente. Respecto dos biorresiduos e de establecer rebaixas é outro brindis ao sol, outra maneira de quedar ben cada veciñanza con un aspecto, con un programa que aplicou este goberno progresista. Sí, progresista é eso, é que todo vai en progresión, tanto o nivel de renta como tamén este tipo de medidas a favor do medio ambiente, todas esas cousas que ao mellor a vostedes lle sonan a chino. E finalmente, a modificación da ordenanza tamén vai servir para regularizar precisamente esas vivendas que están xenerando residuos sólidos urbanos e non están pagando nada de nada. Entonces, é unha actualización, unha regularización, é unha subida de precios, evidentemente, porque, como xa lle dixen antes, na anterior intervención, ten que haber un equilibrio no servizo. Non podemos decir, no, nos cuesta 800.000 euros la basura, pero, bueno, a los vecinos le vamos a regalar 300.000, porque, en realidad, o diñeiro vende donde ven, da propia veciñanza. E ademais que así o establece Europa e así o teñen que facer todos os concellos e así o fixeron os concellos tamén que dependen da Diputación, que creo que son 50 concellos que recollen o lixo a través do sistema da Diputación, do sistema mancomunado de recollida de lixo da Diputación, si se está facendo en todos os lados, non vamos ser unha illa. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Vitoria. Ten a palabra un minuto, dona Anxelo.
Bueno, las alegaciones ya no entramos en ellas después de ver el informe de intervención, por eso hemos traído otro informe para un poco subsanar lo que realmente la señora interventora, no sabemos si bien a través del señor alcalde, como bien decíamos antes, se ha basado en la ley de una parte y la otra parte es la que hemos traído en el informe. No hemos pasado, como bien decía el señor Rey, no estábamos leyendo, estábamos contrarrestando ese informe de intervención. En cuanto a las alegaciones, entendemos que dentro de lo que ustedes decían de 6 meses, yo creo que antes va a haber una serie de reclamaciones que ya la gente está viendo de lo que puede subir posiblemente esa tasa recaudatoria del ISO. Solamente le pongo ejemplos de que hemos revisado lo que queríamos traer hoy y no nos ha dado tiempo porque ve que tenemos pues 8 minutos. Hay revisiones de varios recibos de familias de 2, de 3, de 4, de viviendas unifamiliares, de viviendas de comunitarias, pues que realmente van a tener una subida muy importante en ese Ten que recibo. rematar, doña Nada, Chela. ya termino, señor alcalde. Entonces entendemos que en 6 meses las reclamaciones a este concello van a ser, pues, posiblemente bastante reclamaciones que van a tener. Nada máis. Moitas Gracias, grazas, doña señor Chela. alcalde. Ben, fala vostede de taxa recadatoria. Non é unha taxa recadatoria, é un servicio que se presta por parte do Concello, un servicio de prestación obrigada, como ben vostede sabe. Entón, evidentemente, hai xurisprudencia tamén no sentido, é unha xurisprudencia clarísima e contundente que di que os servicios teñen que ser sufragados polo prezo que se lle cobra ou polo importe que se lle cobra a veciñanza cando recibe ese servizo. Dío así, literalmente. Vostede acaba de soltarnos unha retaíla de argumentación xurídica que francamente non sei a que ven, porque aquí, desde logo, xuristas non somos, a vostede non sei quen lle fixo todo eso, pero francamente é dificilmente de entender cando estamos falando dunha taxa dun servizo de prestación obligatoria para a veciñanza. Pero bueno, vostede fala de si se guiaron aquí polo señor alcalde a efectos de facer este informe. O señor alcalde é economista, non é xurista. Non é xurista. E o señor alcalde non prevarica indicándolle a un funcionario ou funcionaria cal é o seu criterio ao momento de facer un informe. Francamente, non teño, e digo así, non teño coñecementos suficientes, nin por asomo, para que a señora interventora faga un informe desta índole. Parece ser que vostede sí, pero bueno, sorpréndeme. E como dixen, hai xurisprudencia, moitísima xurisprudencia, que indica que as taxas teñen que ser sufragadas, as taxas dos servizos teñen que ser sufragadas polo cidadán que fai uso dese servizo. E este é un servizo que se presta obrigadamente, como xa dixen antes, e que beneficia a toda a veciñanza. Ademais, vostede di que non sei de que está falando cando vostede tiña que saber que as normativas da Unión Europea e a xurisprudencia recoñece como un criterio esencial o de quen contamina paga. Non sei se lembra deso. Un dos criterios esenciais que marca a Unión Europea é, polo tanto, trasladable ao que é a normativa estatal é de quen contamina paga. E o lixo é contaminación. Estamos fomentando desde aquí, desde o momento en que somos dos primeiros concellos que implantan o contenedor marrón, estamos favorecendo precisamente o que se contamine menos, que se recicle máis. E vostede tamén debería saber que as normativas da Xunta de Galicia de Sogama, precisamente, permiten unha reducción do que é o importe da taxa de Sogama sempre cando se recicle máis. Pois estamos intentando reciclar máis. Entón, queremos reciclar. Non entendo, francamente, nada do que vostede di nas súas alegacións. Nada. Cando, ademais, despois de todo o exposto, creo que hai criterios de abondo e razóns de abondo para que esta taxa sexa xusta, equilibrada, equitativa e, ademais, razoable. Votos a favor das alegacións? Como? Que se vote a modificación definitiva, a aprobación definitiva da Vale, ordenanza. pois o que se, eso, a aprobación. A aprobación definitiva da ordenanza. Votos a favor? Abstencións? En contra? Ben, queda aprobada, polo tanto. Pasamos ao punto número 3, expediente 5.
O 4. Expediente 882, a adjudicación de licencia de taxi número 6. Ben, todos vostedes teñen aí a documentación na que se fala do motivo polo que se implementa esta licenza. Nela falase de que hai pois que hai un contingente necesario ou suficiente, mellor dito, para a creación dunha licencia de taxi adaptado de acordo coa aprobación do noso Concello. E desde o ano 2015 non se realizou ningún concurso para o que é a adjudicación de novas licencias de taxi. Neste caso, iniciouse un procedimento no que se pretende crear unha única praza, no que houve uns criterios que se elaboraron tamén dos servizos técnicos do Concello a efectos de valorar precisamente as persoas ou as persoas que se presentan a este concurso. Téñenos vostedes uns criterios cuantificables automáticamente, ademais. E, bueno, despois de todo isto, presentouse os informes correspondentes desde a Secretaría e desde os ámbitos técnicos correspondentes, e presentouse unha persoa a este concurso, a esta licitación. Pois a isto imos. Don Ramón? Ou se a tenente alcalde quere engadir algo máis? Don Ramón? Don Daniel? Nada, simplemente comentar que sí que é un servicio que efectivamente é demandado, igual que isto xa non é ningún debate ni nada, simplemente comentar aquí que sabemos que hai taxistas que queren, digamos, participar no servicio de teletaxi, pero que eso xa, digamos, que supera as potestades da administración pública, porque Teletaxi é un servicio que presta unha entidade privada, e que cando nos solicitan, cando nos piden as administracións, os taxistas, pois xestionar este tipo de adhesións a entidades privadas, pois que nós non somos non temos potestade para isto, así que quería deixalo claro por si algún dos interesados está escoitando este pleno ou faise por enterar que Teletaxi non é unha competencia dos concellos. Gracias. Moitas gracias. Non o puxen, a verdade. Diga brevemente. Aproveitando o tema este que é de mobilidade, para seguir denunciando que a cidadanía da parroquia de Piñor, Parada, Piñor, finca, bueno, a parte finca Ferro, para vir a Valenzá en autobús ten que baixar hasta a Carballeira e na Carballeira coller un autobús urbano que a traiga a Valenzá. Entón, non sei, eu creo que iso já puxen isto encima da mesa fai tempo, e realmente está así. Xa non lle están parando os autobuses nin onde está o Panadería Sabucedo. Nin aí. Dan a volta rotonda, van hasta onde está o bar Terranosa na Carballeira, baixanos ali teñen que coller un autobús urbano a Valenzá. Unha parroquia de máis de 2000 habitantes deste concello non ten que coller 2 autobuses para ir ao núcleo no centro de saúde e demais servizos que existen no núcleo máis poboado, que é a Valenzá. Moitas gracias. Tocalle falar ao voceiro do Partido Popular. Pues de los informes que hemos visto, que todo está correcto. O sea, nosotros, al contrario, no teníamos embargado un taxi adaptado para personas de movilidad reducida, que ahora mismo lo vamos a tener. Entiendo que los plazos, porque por lo que estuve viendo, pues ya vienen de muchos meses atrás. Me imagino que esto se ha retrasado por motivos de papeleo, supongo. Ya nos dirán ustedes, porque realmente pues nos vamos al mes de diciembre, desde que esto empezó ya hace casi principios de año, si no me equivoco. Pues ya en el 2023 con la solicitud por el señor alcalde para realmente tener un taxi adaptado. Y corríjame si me equivoco, porque otra cosa no hemos visto. Non hai ningunha razón para que se hubiera retrasado, máis que hai unha elevada carga de traballo e punto. Non hai outra cuestión. Hai que priorizar en moitas ocasións o traballo e chegou o momento finalmente de que isto saia adiante. Non hai outra causa. Sí que ao principio houve dúbidas, bastantes dúbidas en relación aos criterios a utilizar para valorar o que era a licitación en sí.
Hai diversos criterios, estivese buscando, estivese analizando, ata que finalmente, desde o ámbito de secretaría e da secretaria que estaba en aquel momento, se considerou que os máis asustados eran estos, non hai outra razón. Estamos, non sei se queren volver a intervir, porque era o primeiro turno, don Ramón, don Daniel, perdón. Preguntar a ver se o goberno ten algunha solución deste tempo que levamos, a ver se que fixo para solucionar este tema. Algo usted. Grazas. Nada, nós tuvemos, como ben saben todos, sucesivas reunións para falar do transporte metropolitano. A Xunta di que isto non encaixa no transporte metropolitano, a Deputación di que non encaixa no transporte metropolitano a proposta que fixemos nós en base a unha xunta de voceiros, lembren que creo que foi no verán, e unha das propostas era esa, era como, bueno, a parte da proposta de estender a línea de Ourense ao Hospital de Piñor, que volvemos a insistir nela na última reunión de transporte metropolitano, en principio, se a Xunta o permite, sí que se podería estender esa línea, os urbanos de Ourense estendela ata o Hospital de Piñor, porque os urbanos de Ourense están ahora licitados, non sei se se interrompiu a licitación por algunha causa. No, en principio están sendo licitados. Entonces a parada finalizaba precisamente, que creo que xa falamos nun pleno, en Cabeza de Vaca, porque é territorio de Ourense. Ourense recortou as líneas porque se metía en territorio de Barbadás. Eso xa o explicamos hai uns días nun dos plenos. Entonces, o Concello de Barbadás, evidentemente, puxo o grito no ceo, e que non pode ser que nos recorten, que terán que estender as líneas, e les dicen que en principio que non teñen problema, é unha marxe de 2 kilómetros, si quedaría solucionado a través da nova concesión de Ourense, si logo se chega a ese acordo de extensión de líneas que se vai realizar en todos os concellos que así o propuxemos, pois levaríamos a línea de Ourense ao Hospital de Piñor. E logo está o que di vostede, que é a comunicación da parroquia de Piñor coa Valenzá, pero eso depende da Xunta de Galicia, porque son líneas da Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia nestas reunións do transporte metropolitano non dice esta boca es mía. Entón non sabemos se están elí, un técnico e un político, o jefe territorial, pero dicen que teñen que analizar todas as propostas, que teñen que analizar todas as cuestións para tomar unha decisión. O Concello de Barbadás está poñendo este asunto encima da mesa e intentando priorizalo, porque evidentemente é importante esa conexión entre a parroquia de Piñor coa Valenzá. Pero nós por agora as novedades que temos son esas, que a Xunta depende dos estudios que fagan eles para permitir esa conexión, que supoño que as concesionarias non terían ningún problema en conectarse coa Valenzá, e despois en Ourense a extensión de líneas que depende xa do Concello de Ourense e das negociacións que se realicen despois. Aclarar que cando se fala de transporte metropolitano é un nome que a alguén se lle ocurriu chamarlle así, ou darllo, porque non é transporte metropolitano ao uso. Aquí sería, en todo caso, unha colaboración con o Concello de Ourense, no que se fai de intermediario, ou no que fai de intermediario, desde logo a Deputación, convocando os concellos da contorna. Pero non é un transporte metropolitano. Única e exclusivamente é unha ampliación de liñas na que o Concello de Ourense arbitrará certas medidas que poden beneficiar ao noso Concello, ou en algún caso, como el Avendí, veremos en que queda. Nos estamos loitando a efectos de que se beneficie o noso Concello. Pero todas as liñas que hai aquí son basicamente da Xunta de Galicia e algunha delas, a que chega ata a Cabeza de Vaca, é do Concello de Ourense. Hasta ahora ainda lle paraban ali onde está. Sí. Pero é unha competencia do Concello, é unha competencia do Concello de Ourense, co que negociaremos. Pois digo que é unha competencia do Concello de Ourense co cal intentaremos negociar no seu momento. Ou que de alguma maneira que deixen parar os autobuses ali, como mínimo ali. Habrá que buscar algún tipo de mobilidade na que a xente desa parroquia poida acceder hasta Valenzás, non? Temos a unha quinta parte do concello, ou unha cuarta parte, sen acceso ao núcleo principal do concello. Traballaremos neso, a ver como queda posteriormente todo isto. Había que votar isto, aquí enredámonos nun asunto que... Sí.
Nada, señor alcalde, aprovechando también el tema del tema del taxi, así como Moncho pues también utilizó para otras cosas, nosotros lo que pedimos es que los Reyes Magos nos traigan una secretaria ya para un poco que Betty pues esa carga de trabajo que tiene podamos, a ver, entendemos que el jueves creo que fue, no, espérate, el lunes intenté 10 veces hablar con secretaría, imposible. Cuando di hablado, Estaba una solo, yo estaba de asunto propio, estaba Carmen solo. Betty, no tienes que, o sea, sé lo que pasa, o sea, a ti no te estoy echando la culpa, ¿entiendes? O sea, a ver, ¿cuál es el problema? El teléfono no funciona. Segundo, 10 veces al final tuve que acabar y lo puedes corroborar llamando a tu teléfono personal que no debería. Entonces, a ver, arreglen el tema del teléfono, arreglen el tema de la secretaria porque muchas veces tenemos pues inquietudes que tenemos que hablar con secretaría y lógicamente entendemos que, bueno, la carga de trabajo, y tú misma me lo dijiste por teléfono el otro día, que era abismal. Entonces, pues, a ver si los Reyes Magos o arreglan este tema para que, bueno, lo que usted dice bien del taxi, que fue por carga de trabajo y que hay que priorizar, que no pasen estas cosas. Gracias, señora Moitas alcalde. grazas, doña Chelo. Os Reis Magos xa recibiron a carta do alcalde. Están facendo xestións os Reis Magos, impulsados por min. Así. Bueno, pois rematamos. Hai que votar, perdón, hai que votar, é certo. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Con isto damos este pleno por zanxado. Moitas grazas e feliz ano novo.